Aí, moi ben, Sergio. Ben, pois, moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas por acudir a esta comparecencia que facemos despois dunha xuntanza que acabamos de manter cos 3 reitores das universidades. E ben, o reitor da Universidade da Coruña, por cuestións da xenda, tivo que facelo de maneira telemática e, en todo caso, o motivo desta xuntanza era poder intercambiar valoracións a respecto dese proxecto de lei de creación dunha universidade privada da man de Abanca, un proxecto de lei que o Partido Popular xa aprobou no Consello da Xunta e que, como sabedes, vai empezar a súa tramitación neste Parlamento este mesmo mes. Creo que por un erro burocrático pois non se puido levar a este primeiro pleno do mes de maio. En todo caso, foi un erro de tramitación do Partido Popular. En todo caso, indo á cuestión central, nos compartimos cos reitores das universidades galegas a total negativa a este proxecto, coa que o Goberno de Feijóo rompe cun ensino universitario igual para todos e todas, rompe cun ensino universitario público, democrático e igualitario, dándolle luz verde a unha universidade para ricos, segregacionista por renda social e por clase. Tras permitirlle un pelotazo coas caixas galegas, agora o Partido Popular regálalle á banca unha universidade privada para que siga facendo negocio con taxas que oscilan entre os 7.500 e os 11.800 euros anuais. Pasamos de pensar en como ter unha universidade non para enriquecer o país e para formar o país ao modelo do Partido Popular, que o que quere é tamén facer negocio coa educación pública, coa educación no noso país. E eu pregúntolle ao señor Feijóo cantas familias poden pagar 30.000 ou 40.000 euros para poder enviar os seus fillos e fillas á universidade. Quen pode pagar estas taxas nunha Galiza que ten os salarios por debaixo da media do Estado? E pregúntolle se cree que entre as súas prioridades en plena crise económica e social é lexislar para unha minoría cando hai tantos problemas por atender. E o peor de todo é que o Goberno de Feijóo, mentres favorece o negocio privado dun banco, leva 12 anos racaneándolle cartos ao sistema universitario público. Leva 12 anos onde se recortou o financiamento da universidade pública a que sí poden acceder a maioría dos fillos e das fillas dos traballadores deste país. E os datos son moi claros. Co Executivo de Feijóo, as universidades acumulan un recorte de 440 millóns de euros. Aínda a día de hoxe, a cuantía que teñen as ensinanzas universitarias están por debaixo dos 385 millóns de euros de 2009. Si temos tamén en conta todo dedicado á investigación universitaria, o recorte acumulado entre 2010 e 2021 é de 386 millóns de euros. En definitiva, o Goberno de Feijóo recortou en 825 millóns de euros o financiamento da universidade pública, pero apadriña unha universidade privada para ricos impulsada por un banco ao que previamente lle permitiu dar un pelotazo coas caixas de aforro. Así é como entende o presidente da Xunta a defensa dos intereses dos galegos e das galegas no ensino superior. O BNG, pois, como é lóxico, ten presentada unha emenda de devolución a este proxecto de lei do Partido Popular, porque no Bloque Nacionalista Galego nunca imos apoiar que se especule co dereito á educación, nin que se faga da educación un negocio máis. Compartimos, por o tanto, a oposición da comunidade universitaria a esta privatización, porque se está cambiando o modelo universitario deste país e compartimos tamén os seus argumentos. E a todo isto, pois, tamén queremos poñer de manifestos que creemos que existen dudas de legalidade sobre este proxecto, posto que duplica dunha maneira moi clara as titulacións xa existentes, cando a lei que regula o ensino superior no noso país di que a universidade privada, en todo caso, ten que ter carácter complementario das titulacións e non entrar a duplicar titulacións que xa existen no sistema universitario público. En definitiva, a sociedade galega non precisa unha universidade privada para privilexiados ao alcance dunha minoría, non precisa que o ensino superior se converta nun negocio. O que necesitamos é reforzar o sistema universitario público, a ese ao que acceden os fillos e fillas
da inmensa maioría das familias do noso país. E o que necesita o sistema universitario galego é poder recuperarse dos recortes, 825 millóns de euros recortado, o que necesita é máis investimento para que sigamos tendo unha universidade de calidade que forme as xeracións presentes e futuras, para que sexa tamén a punta de lanza da investigación, porque sabemos que este é unha das claves para sair da crise e para poder poñer en marcha un novo modelo de universidade. Nos, desde logo, temos moi clara a oposición a este proxecto que non aporta nada á sociedade galega e que está tendo unha tramitación VIP na que o Partido Popular lle pon unha alfombra vermella a unha universidade privada que Galiza non necesita. Eu, en todo caso, tamén cedo agora a palabra aos reitores que estiveron presentes na xuntanza, agradecéndolles a súa presenza nesta rolda de prensa e, sobre todo, o traballo que teñen feito as universidades ao longo destos anos, e eu creo que tamén neste debate en torno á universidade pública, a creación dunha universidade privada, a universidade pública ten moito que decir e que é mellor que a súa voz. Non sei. Bueno, quero agradecer en primeiro lugar a xuntanza co bloque, coa súa máxima representante, Ana Pontón, porque podemos partillar algunhas inquedanzas que teñen que ver co desenvolvemento do sistema universitario galego, da universidade pública, da cal penso que todas as galegas e os galegos podemos sentirnos orgullosos. Suliñamos que neste momento as tres universidades galegas que son públicas e as cales pode acceder todos os galegos e as galegas son moi boas, que teñen unha fortaleza, malia que temos algunhas dificultades económicas que esperamos que se poidan corrixir no seguinte plan de financiamento. Dende logo, a posición en canto á creación dunha universidade privada en Galicia, a que representa a Universidade de Vigo, nos temos un acordo que foi aprobado por todos os órganos de goberno, no cal, obviamente, o que requerimos é que se cumpra estrictamente a legalidade e as dúbidas que presentamos, que creo que son compartidas polas tres universidades, foron presentadas a través do Consello Económico Social e nos esperamos que se poidan corrixir aqueles aspectos que teñen que ver co cumprimento estricto da lei galega, que é unha lei que é máis estrita que a lei estatal. Dende logo, creo que partillamos tamén algunhas cuestións de futuro que creo que son importantes. Nos pensamos que a Universidade Galega ten e debe xogar un papel importante no desenvolvemento futuro do país a través da investigación, do desenvolvemento e tamén da formación dos nosos egresados. Estamos neste momento nun momento clave porque os fondos europeos, Next Generation e outras convocatorias, nos, dende logo, poñemos o sistema universitario galego a disposición da comunidade galega para poder ser máis fortes e para poder atraer investimentos de futuro cara á comunidade. E tamén falamos da atracción de talento, que esperamos que no futuro as universidades públicas galegas teñamos algunha ferramenta que nos permita captar ese talento a nivel internacional e a nivel estatal tamén, que nos poida permitir todavía seguir sendo máis fortes. Como dicía, estamos entre as mellores universidades de España, pero queremos competir dun xeito totalmente internacional e queremos seguir fortalecendo o sistema público das universidades galegas, porque pensamos que eso é o que lle convén a Galicia. Así que, moito agradecemento por la posición do bloque a través da súa portavoz. Mais nada, non sei se Antonio queres. Pois moi bo día e, compartir o agradecemento por ter a ocasión de falar sobre a universidade, presente e futuro, e como está casi todo dito, porque en isto, ademais, temos as tres universidades públicas unha posición común, pois nós defendemos a capacidade do sistema universitario público galego para dar solución á demanda tanto do noso estudantado como do noso tecido empresarial e profesional, na demanda de titulados e de egresados, e estamos avanzando e estamos traballando para mellorar a nosa oferta de titulacións, de grau e máster, e, polo tanto, pensamos que, sin duda alguna, dende o sistema público podemos dar solución a esa demanda.
Logo, pois, sobre a iniciativa privada, preocúpanos, máis alá das cuestións que xa se falaron aquí, de algunhas cuestións sobre a organización, como si poden ou non os institutos organizar títulos, que se acaban de poñer de manifesto, se duplican ou non se duplican titulacións, que son cuestións importantes, pero, ademais de todo iso, preocúpanos especialmente que o que se faiga dentro do ensino universitario privado teña a mesma calidade, tanto en docencia como en investigación, que o que vimos facendo desde o sistema universitario público. Non nos preocupa tanto ter que competir ou non con unha iniciativa privada, pero sí nos preocupa que se devalúe o concepto de ensino universitario si ese servicio se presta nunhas condicións que non son equiparables ás que estamos facendo dende a universidade pública. E iso sería moi malo para o conxunto do sistema. En fin, pois defender, como non, o sistema público, apostar por el, tanto na oferta de títulos como no financiamento, e que se convirta tamén, todos queremos que se faiga realidade eso que tanto se di en este momento e en que estamos en unha situación especial, no que temos que apostar pola ciencia, polo coñecemento, pola investigación. Pois ben, que iso vaya máis alá das palabras e se concrete pois nunha aposta polo sistema universitario público, que somos tamén pois 3/4 partes do sistema de investigación na nosa comunidade autónoma. Nada máis. Sí, quería preguntar aos reitores se teñen solicitado unha reunión co presidente da Xunta para tratar de convencerlo de que recapacite e retire este proxecto de lei. Non, nos o que fixemos constar foron as cuestións que nos fixemos constar, non pedimos unha entrevista para pedir retirar ningún proxecto de lei. O que sí fixemos foi o traballo dentro do Consello Económico e Social de Galicia para mellorar o proxecto e corrixir algunhas cousas que na nosa opinión non son consontes á lei e que non farán que o proxecto cumpra estrictamente o que está marcado na Lei Galega de Creación de Universidades. Así que nos chegamos ata aí. Agarda, en todo caso, que o trámite parlamentario e despois das achegas que poda facer a oposición, en a que vemos que piden a retirada da lei, se poda modificar esa normativa e se xa máis acorde os intereses ou as necesidades ou as peticións da Universidade Pública. Bueno, realmente nós, como Universidade Pública, creo que tampouco debemos entrar moito niso, pero sí que nos queremos que se cumpra estritamente a legalidade. O que está previsto na legalidade, falaba o meu compañeiro Antonio da Universidade de Santiago de Compostela, pois, por exemplo, está reflectido que non se deben incluir nas universidades privadas títulos que xa se estean ofertando na Universidade Pública. E tamén hai unha cuestión relativa que a docencia nas universidades privadas se pode facer en distintas estruturas, incluso non teña por que ser facultades ou escolas como na Universidade Pública, pero en todo caso os graos non se poden impartir dentro de institutos universitarios. Son as dúas cuestións que as tres universidades por consenso fixemos chegar ao Consello Económico Social e que foi aprobado polo Consello Económico Social. Eu espero que estas dúbidas plantexadas polas universidades a través do Consello Económico Social poidan facer mellorar o proxecto. Esperamos que así sexa. Non sei se tedes algunha outra pregunta. Sobre o tema. Si yo le quería preguntar por lo que publica hoy Diario ABC acerca de que el alcalde de Pontevedra residió en su vivienda durante 22 años sin licencia de primera ocupación. Quisiera preguntar si eso le parece una conducta ejemplar de un alcalde que lo pone siempre como ejemplo de gestión. A verdade, descoñezo esa información e, por lo tanto, non podo facer ningunha valoración nin sobre eso. Sí, tamén sobre outro asunto, a Xunta de Galicia lanzou nas últimas semanas unha proposta de pacto por Ferrol. Gustaría saber que lle parece que 11 anos despois de chegar ao goberno o presidente da Xunta se acorde de que Ferrol vive sumido nunha crise económica e social. Bueno, pois un exemplo máis de un presidente que non lle dá solucións aos problemas deste país e que o único que fai é botar balóns fora e non asumir as súas responsabilidades. Ferrol ten unha crise económica
importantísima e un dos responsables desa crise económica chamase Alberto Núñez Feijóo. É unha pena que en vez de dar solucións o que ofreza son titulares de prensa. Sí. Algo máis? Moitas gracias.